E, polo tanto, é, sin dúbida, unha magnífica oportunidade nunha edición na que estamos a falar de iconos da cultura, iconos da música, pois teríamos que estar a falar dos Beatles, e aquí vemos todo o que xenerou, non só musicalmente, non só culturalmente, tamén socialmente, e en calquera outra esfera que se pretenda analizar. Auténticamente números un hoxe, a día de hoxe, despois de que apareceran nos 60, é increíble que 4 rapaces de Liverpool con pouco menos de 20 anos pois fixeran cousas que hoxe en día son auténticos clásicos. Dubido moito que cousas que se estén compoñendo hoxe e coas dificultades que había daquela teñan vixencia dentro de 60 ou 70 anos, e polo tanto pois creo que Ourense está en disposición de ofrecer unha exposición única. E polo tanto a ICC Week pois vai a ter a posibilidade de contar cun atractivo enorme que seguramente durante as próximas semanas pois fará de Ourense un lugar máis visitado, e polo tanto para nós satisfacción absoluta, e o éxito eu supoño que está garantido, pero dirémolo no remate da mesma co número de visitantes, estou seguro de que así será. Agradezo a Chema, que é o comisario da exposición, pois a implicación que tivo dende o primeiro momento, o mimo con que trata todas as pezas que forman parte desta exposición. Love me do, oh, love me do. Vamos a falar de pezas personais que perteneceron aos Beatles, desde instrumentos musicais hasta prendas de roupa, algunha icónica como o kimono que utilizou Lennon no vídeo de Imagine, contratos de cancións, bueno, entradas, unha cuestión que, como dixen antes, estamos a falar, creo que non vai haber dúbida, da mellor exposición ao redor deles que se ten feito en España. Por lo tanto, para nós ser capaces de facer isto pois é unha cuestión de verdadeira satisfacción. Y estoy muy contento de que se vea un poquito más a los Beatles, que últimamente estaban un poco en decadencia a nivel de conocimiento por el público en general. No, yo no me considero coleccionista. Lo que pasa es que me gustaría, siempre me gustó entrar en el mundo de los Beatles. Como no pude tocar con ellos, pues es una forma de acercarse a ellos. Es un poco simple y friki si quieres, pero es la forma de acercarte a ellos, tener algo de ellos.